Bueno, agora vamos falar da raíra. A raíra parece que dice raíra, palabra da raya. Efectivamente, os mares do norte iban infestados de raya, collíase cantidad de raya, pero había un problema, que non valía, non pagaban nada, non era moi apreciada. Agora vale máis unha raya que un rodaballo, eso se pode demostrar. Por que? Porque ten máis peso. Un rodaballo de 2 kilos pode valer a 13-14 euros, esta é unha suposición miña, 2 kilos 30 euros, e unha raya de 4 kilos, pois pode valer 50 ou 60 euros. E a raya vale máis que, curiosamente, vale máis que o rodaballo. Pero, en fin, eso armouse para coller rodaballos. Porque o rodaballo, o mariñeiro deuse de conta que é un peixe que ten un voo moi alto. Voa, o lenguado voa, e voa máis raso. E o rodaballo, cando hai comida, móvese e dá un salto de 2-3 metros. Voa moito para arriba. Entón, había que armar unha rede que fora de máis diámetro a malla, máis ancha, e ao mesmo tempo máis alta. E de un pano solo. E así se armou. Que leva, non sei quantas mallas levaba, pero creo que levaba 8 ou 9 mallas, pero de 30 centímetros cada unha. Eran bastante altas. E logo ten que levar pouco corcho. Entonces eso levantaba, pois, no fondo, a mellor, como máximo, unha braza. Metro e pico. Entonces o rodaballo chegaba aí, colle o aparello morto, tende a virar para arriba. Cando toca no aparello, o rodaballo tende a virar para arriba. Como colle o aparello morto, campanea por encima do corcho, non? E xa fai unha bolsa e queda mallado. Outros quedan, xa, según o tamaño que sexa, quedan mallados pola garnela, non? A altura da cabeza. Pero aí, definitivamente foi así. Foi para a pesca do rodaballo. Montouse para a pesca do rodaballo. Logo que se pescaba? O máximo que se pescaba era rodaballo, peixe sapo, as dúas clases de peixe sapo, o negro e o blanco, non? O tamburil e máis o sapo negro. E máis a raya. Esas eran as tres clases de peixe que máis se pescaba. Rayas moitas. En todos os mares que se botaba sempre se collía raya. Pero, en fin, botábamos sal, traíamolas para casa para comer de inverno. Vendíamos unhas poucas por onde as que nos compraran, porque non tiña moita aceptación. E agora brotase expresamente a rayas. Se houver onde se sabes onde hai rayas, vais a botar rayas, porque rodaballo xa non hai. Veñen de piscifactoría, a maioría deles. O rodaballo da nosa costa non chega nin ao 20% de consumo. E o que papamos, se vamos a un restaurante, nos dicen que ten un rodaballo da costa, ten, sí. Unha costa de 200 metros de ancho, é un pozo e botalle fariña de sardiña ou de xarelo. Agora xa non tanto, pero antes mandabas a asar unha ración de rodaballos, parece que estaban a asar sardiñas mentres de asar rodaballo, porque era feita a fariña era da sardiña, o alimento que comía o rodaballo da piscifactoría. Entonces, desde o principio, fixose unha arte pro rodaballo. O que máis se pescaba era rodaballo, sapo negro e sapo blanco. E logo, pois tamén se collían cintolos, tamén se collían rayas, e algún peixe máis que viñera, pois estabas en unha profundidade de 40 metros, tal, algunha vez collías unha merluza, algún besugo que metía a malla na boca, en fin, a rede está para pescar, pero a cousa primordial era o rodaballo. E logo, pois eso, xa pescábamos os outros peixes que era un arte simple, armábase moi fácil, non molestaba moito, porque normalmente levantámola de 2 en 2 días, porque o rodaballo aguantase moito tempo vivo, na malla, sempre está nadando, e non molestaba moito. Se ao terminar o traballo había margen de día para poder levantábamos, se non levantábase outro día, que non había problema. Era unha arte que se adaptaba moi ben por a calidad de peixe que collía. Un peixe sapo podía estar 2-3 días tamén, que non lle pasaba absolutamente nada. E ao rodaballo igual, aguantabas un peixe vivo 3 días tranquilamente. Depende, se lle collía na guerra aquí tocaba fondo, podía vir os cornos eses, cranguexos e cousas así a comer, non? Pero estropeaba unha peza que outra, pero a maioría collía o peixe vivo e non había problema ningún. Entonces non nos daba moita lata. Igual que a rasca,
A rasca se non se levantaba en 3 días, levantaba de 4. Donde a badexeira non, a badexeira había que procurar levantala todos os días, por culpa de que o badexo outro día estropeábase. E se viña unha merluza tamén se estropeaba. Pero a rasca non, porque a rasca era unha arte expresamente para a langosta. A langosta, pois, podía estar, a veces está tan aforcada que tamén xa collías morta, pero o 90% do marisco vivo. Podía estar unha semana tranquilamente que o marisco viña vivo, non tiña problema ningún. Esas dúas artes, tanto a rasca como a raíra, era unha arte que non nos daba demasiados problemas. Entonces, aunque leváramos redes de máis, que dicía, non nos vai a dar tempo a repasar todo. Bueno, non importa, se botaban en sitios xa especiales, se non podemos hoxe mañán, e se non é mañán é pasado. E sempre as levantamos, e contabas, era unha pesca extra cando ibas levantar ali. Levantabas os trasmallos e tal, collíase se estaba langosta, se era o lenguado, e despois, oi, agora vamos mirar aquelos, se ten 4 ou 5 peixes, 4 ou 5 rodaballos, pois son 4 ou 5 rodaballos. Na primería se pescaba moito rodaballo, como todas as cousas, foron desaparecendo todo da costa, o que a costa logo se limpiou, porque os outros portos empezaron a funcionar, en primeiro éramos nós solos, nós sempre que as artes de Inmallo fomos nós solos, todo nos veo moito aquí a través de Portugal, hai que dicilo, Portugal nos axudou bastante, os materiales, primeiros materiales bons, de calidad, sempre estuvemos nós, porque tamén viñan a través de Portugal, Portugal viña a través de Inglaterra, a primeira tanza, o que nós lle chamamos tanza, ou sedal, como se quera chamar, viña de Portugal, o primeiro nilón viña de Portugal, o primeiro xisá, había un fío que se chamaba xisá, que era máis fuerte co cáñamo, viña de Portugal, era máis fino, nos axudounos moito o ser fronteira con Portugal.